Falábamos hai un par de días do proxecto Avalar e prometíamos achegarnos á súa páxina web, o Espazo Avalar. O Espazo Avalar é moito máis que unha páxina web, é a plataforma que favorece a intercomunicación entre familias, docentes e alumnado. Ten rexistrado dende a súa posta en marcha a finais de 2010 máis dun 1.100.000 visitas e máis dun 1.000.000 de descargas de materiais didácticos do repositorio de contidos dixitais. Nela toparás servizos e materiais especialmente adicados a familias, profesores e aos propios centros educativos. A páxina ten partes públicas e outras nas que é preciso autenticarse para acceder. Tamén podes seguir nas redes sociais as novidades do proxecto Avalar. A páxina ofrece información de todo tipo, blogs, vídeos, acceso a recursos educativos, calendario con eventos previstos, experiencias compartidas sobre o uso das TIC nas aulas e até información para o pago dende a rede do servizo de comedor. O Espazo Avalar é unha parte viva da comunidade educativa, aberta e participativa para todos. Se non estás, xa tardas.